O último establecemento de Vilagarcía no que os ladróns puxeron o foco foi este bar, o pórtico situado fronte á praza de abastos da localidade. Accederon ao seu interior a través dun burato e acabaron desvalixando a máquina come cartos. O ladrón ou ladróns actuaron rápido porque o dono, que vive xusto enriba, non foi quen de disuadilos. Cando se decatou de que estaba soa a alarma do local, asomouse pola fiestra da casa, pero só puido ver un coche liscando a toda velocidade. Este non é o único caso das últimas horas. En Carril, aos 3 roubos acontecidos na madrugada do sábado para o domingo, hai que sumar agora 2 novos episodios. Ocorreron en 2 estabelecementos hostaleiros do Paseo Marítimo, o Esmorga e o Mar Adentro, que espertaron coas fiestras rotas. Ante esta vaga de roubos que sofre o Concello, o alcalde da cidade fai un chamamento ás forzas da orde para poñerlle couto á delincuencia que se propaga polo municipio. Pedirlle, por suposto, á Policía Local, para a tranquilidade dos cidadáns, un esforzo non solamente a Policía Local, senón tamén a Policía Nacional. O rexedor asegura estar en contacto constante coa Policía Local, así todo Alberto Varela recoñece que, a pesar das últimas incorporacións, o persoal deste corpo é insuficiente. O noso compromiso cos cidadáns e cos propios traballadores locais é dotalos de máis medios e dotalos de máis persoal. Sabedes que ao longo de 2 orzamentos, os 3 que levamos, se dotou de máis persoal a plantilla Policía Local, pero a realidade é que, ademais, é unha plantilla que vai cumplindo anos, se vai a ter que seguir facendo esforzos nos diferentes orzamentos de poñer máis reforzos de persoal, porque a realidade é que non chega. O Partido Popular, pola súa banda, acusa o goberno local de non facer nada ante esta vaga de roubos. Os populares indican que Rabella non tomou ningunha medida ao respecto e que, como consecuencia, disparáronse o número de incidentes. Insisten na necesidade de implantar un plan de seguridade, tendo en conta, ademais, que Vilagarcía lidera o ranking de cidades máis inseguras de Galicia.